O San Froilán completou unha longa fin de semana en Lugo ao engadir o luns festivo na cidade. O ambiente na rúa foi en aumento tras a chuvisca do sábado, que non impediu que numerosas persoas seguisen o pregón da xornalista Cristina Lombao na Praza Maior. O acto que asistiu o presidente da Deputación, José Tomé, comezou coa recepción da pregoeira na Casa Consistorial. Coa comitiva xa no balcón previa á lectura, o público interpretou o poema de Manuel María O Carro na versión de Fuxan os ventos. Cristina Lombao falou do amor ao país que a súa familia lle transmitiu dende a nenez para declarar o orgullo de sentirse lucense. Entre os que aplaudiron a súa emotiva declaración, os Pelúdez, que non se perden detalle do San Froilán. O recinto feiral estivo abarrotado durante as primeiras xornadas de veciñanza e visitantes que gozaron das atraccións e, por suposto, do polvo nas casetas e nos establecementos hostaleiros, unha tradición que atrae milleiros de persoas cada ano á cidade. Entre as máis de 200 actividades programadas, en número destacan as musicais, concertos como o de Lucía Pérez e o das Tanxugueiras. Encheron na noite do sábado a Praza de Santa María e a Horta do Seminario de incondicionais de todas as idades. Neste último escenario tamén triunfou no Día Grande das Festas Xoel López, o cantautor con raíces na Fonsagrada e no Courel. A variedade é outro dos alicientes do cartel musical das patronais de Lugo, con propostas clásicas. E festivais veteráns como o San Froitáns ou a Electronic Lucus Fest máis recente. A festa declarada de interese turístico nacional rende homenaxe ao patrón de Lugo coa tradicional ofrenda a San Froilán. A Corporación Municipal, encabezada polo alcalde Miguel Fernández, na compaña do presidente da Deputación, José Tomé, e doutras autoridades, desprazouse dende o Concello ata a Catedral, onde tivo lugar a cerimonia. O programa continúa ao longo desta semana para rematar o Domingo das Mozas, que é a outra data relevante da gran festa do outono galego.